Estábamos na rúa defendendo os preferentes que tiña na familia. Un dos días que estou sancionado polo delegado do goberno, eu ali non estaba, creo que era o día 3. E si estaba o día seguinte. Despois nos meteron aí unhas sancións por circular sin o cinturón de seguridade do coche non correctamente abrochado, donde nos a esa hora non estábamos no coche. Pero a policía local, seguro que mandado polos seus superiores, incluso se oíu o comentario de que lle dicía os agentes do orden que había ali un par deles, pois dixo, no, tranquilo, que estes están, teño o seu documentados. Ou sea, que sería a policía local quen lle deu os nosos nombres a eses agentes da autoridade, que eran dos guardias civiles ali. Chegoume outra do oral por circular no coche co cinto de seguridade non correctamente abrochado. Entonces, claro, nos a esa hora estábamos ali concentrados, pero non estábamos no coche, porque nos hasta as 3 e pico da tarde non salíamos dali de diante do ayuntamiento. A multa do cinto de seguridade, 200 euros. Estamos esperando a verse o subdelegado do goberno e máis as autoridades locales se dan de conta que non somos ningún delincuentes. Nos estábamos ali manifestándonos pacíficamente, nada máis, reclamando os intereses de Caixa Nova que temos metidos aí, ou teñen algúns compañeros. Nos temos aquí o noso alcalde, José María Fernández Portela, que é o noso alcalde, donde el dice que non é culpable dos feitos eses, pero nós estamos seguros que isto é unha persecución que nos ten aquí as autoridades do noso concello.